Fixémonos nesta imaxe. É a familia de Carlos IV, pintada por Goya. A simple vista parecen seguros, estables, o retrato dunha monarquía que leva séculos no poder. O que non podían nin imaginar é que estaban xusto ao bordo dun século de caos, de guerra e de revolución que ía facer cachizas o seu mundo e transformar España para sempre. Pois o século XIX en España non é só unha lista de datas e de reis. É moito máis. É a historia dunha loita brutal, apaixonada, por definir o futuro do país. Un auténtico campo de batalla entre o vello mundo e as novas ideas que viñan de Europa. Entón, para entender este rebumbio, imos seguir unha orde. Primeiro, a invasión que o cambiou todo e a Revolución Liberal. Logo veremos como se volveu ao absolutismo, as guerras civís que viñeron despois, un experimento democrático de infarto e finalmente como todo isto acabou por moldear unha nova sociedade e unha nova arte. E todo, absolutamente todo, empeza nun ano clave, 1808. Napoleón Bonaparte, que nese momento é prácticamente o dono de Europa, decide invadir España. A excusa era atacar Portugal, pero aproveitando a crise da monarquía española, pois, tomou o control de todo. E esa agresión, sen que ninguén o vise vir, foi a mecha que prendeu a primeira revolución liberal de España. Pero a ocupación non foi un paseo, nin moito menos. A reacción foi algo que ninguén esperaba. O 2 de maio de 1808, o pobo de Madrid ergueuse en armas, e aí comenzou unha guerra longuísima brutal. E ollo, non falamos dunha guerra normal, de exércitos, falamos dunha guerra de guerrillas, de todo un pobo loitando pola súa supervivencia contra o rei que puxo Napoleón, o seu irmán, Xosé Bonaparte. E aquí a historia dá un xiro fascinante. Co rei, Fernando VII, prisioneiro en Francia, de repente hai un baleo de poder. E por primeira vez, a xente tivo que facerse unha pregunta que era literalmente impensable ata daquela. Se o rei non está, de quen é o poder? A resposta a esa pregunta ia dividir o país durante 100 anos. Imaxinade o panorama, case todo o país ocupado. Pero alá, nunha pequena cidade libre, en Cádiz, un grupo de deputados estaba a xestar unha revolución de papel e tinta. E o que saiu de alí foi a primeira constitución da historia de España, coñecida como a Pepa. Era un documento rompedor, división de poderes para que ninguén acumulase todo o mando, sufragio universal para os homes e, o máis importante, a soberanía nacional. Iso sí, para non romper con todo de golpe, mantivo o catolicismo como relixión de Estado. E de todo isto, o concepto clave, o máis revolucionario, é este, a soberanía nacional. Hoxe parecenos algo obvio, non? Pero daquela, isto era dinamita pura. Significaba que o rei xa non era o dono do país por dereito divino. Non, o rei pasaba a ser un servidor da nación, porque o poder residía no pobo. Este foi o cambio radical que os liberais querían conseguir. Pero claro, as guerras rematan. Napoleón perde e o rei volve. E aquí é cando todo ese soño liberal se vai dar de fronte contra un muro de realidade. Comeza a segunda parte desta historia, a reacción absolutista. E velaquí o protagonista, Fernando VII, o seu alcume era o desexado. Irónicamente, todo o país loitara polo seu regreso pensando que aceptaría a nova España liberal, pero a realidade é que o que el desexaba non era precisamente iso. El quería, volver ao de antes, o poder absoluto, como se a guerra e a Constitución de Cádiz nunca tivesen existido. Este esquema ilustra o choque de trens a perfeición. Os liberais de 1812 prometían unha constitución e dereitos. Que fixo o Fernando VII en 1814? Abolir a Constitución. Eles querían división de poderes. El, restaurar a monarquía absoluta. E para os liberais, os héroes da guerra, cárcere ou exilio. O soño definitivamente rachara. O que ven despois é como un péndulo, un vaivén constante. En 1820, un levantamiento militar. Algo que se fixo moi típico, un pronunciamiento obriga ao rei a aceptar a Constitución durante 3 anos. Pero en 1823, o outro exército francés entra en España para restaurar o absolutismo. E mentras España estaba enfrascada nesta loita interna, en América, case todas as colonias aproveitaron o caos para independizarse. Podería pensarse que coa morte de Fernando VII en 1833 chegaría a calma, pois nada máis lonxe da realidade. Ao contrario, abriuse un novo capítulo de violencia. O que parecía unha simple pelexa familiar pelo trono converteuse en 3 guerras civís que enfrentaron, de novo, a 2 formas opostas de entender España. Basicamente, tiñamos 2 Españas fronte a fronte.
Por un lado, os isabelinos, que apoyaban a filla do rei, Isabel II. Eran, en esencia, o bando liberal que quería unha monarquía sí, pero con unha constitución. E en fronte, os carlistas, seguidores do irmán do rei. Eles defendían o absolutismo máis férreo, a tradición, o Deus, patria, rei, e tiñan moita forza no mundo rural. Ao final, os isabelinos gañaron as guerras. Problema solucionado? Pois non, porque o problema agora tiñan unha casa. O bando liberal estaba totalmente dividido. Estaban os moderados, que querían poucas reformas, e os progresistas, que querían cambios máis profundos. E esta pelexa interna marcou todo o reinado de Isabel II con unha inestabilidade constante. E claro, tanta inestabilidade, tanta corrupción e tanta pelega acabou por fartar a moita xente. Así que en 1868, outra revolución, a gloriosa. E con ela comezo o que se coñece como Sexenio Democrático. Un período de 6 anos que foron unha auténtica loucura política na procura dun goberno estable. Foi un non parar. Primeiro aproban unha nueva constitución, a máis democrática que se vira nunca. Pero claro, era unha monarquía e non había rei. Que fixeron? Pois foron buscar unha Italia, Amadeo de Saboya. O home aguantou 2 anos. Cando marchou, farto de todo, a única saída que viron foi proclamar a primeira república da historia de España. Pero a república durou un suspiro. Apenas 11 meses. E por qué? Pois porque o caos era total. Tiña que facer fronte a outra guerra carlista, a levantamentos cantonais, cidades que se declaraban independentes e a unha crise económica brutal. Con este panorama, era imposible que o país avanzase. A ver, ata ahora falamos moito de política, de guerras, de reis, pero todo este balbordo, lóxicamente, tivo un impacto brutal na sociedade e na cultura. A España que saiu do século XIX non se parecía en nada a que entrou. O cambio máis grande foi social. A bella sociedade de nobres e gregos desapareceu para dar paso a unha sociedade de clases. Arriba de todo, a burguesía, industriais, abogados, médicos. Abaixo de todo, unha nova clase, o proletariado, os obreiros das fábricas, con condicións de vida durísimas. E sendo aínda a inmensa maioría do país a poboación rural que seguía vivendo case como sempre. E como reaccionou a arte a todo isto? Pois sendo un espello da época. Primeiro chegou o romanticismo, todo emoción, paixón, individualismo en contra da razón. Despois, o realismo, que puso os pés na terra e se dedicou a retratar a sociedade tal cal era, cos seus problemas. E ao final de todo, tras o gran golpe, chegou a xeración do 98. Xente como Miguel de Unamuno viviron o que se coñeceu como o desastre do 98, como un verdadeiro shock nacional. A perda das últimas colonias, Cuba, Filipinas, non foi só perder unha guerra, foi a constatación final de que o vello imperio xa non existía e de que España se convertera nun país secundario. Pero ollo, que non se quedaron só na queixa. Foron moi críticos cos males do país, sí, pero o que eles buscaban era unha rexeneración, unha forma de entender que pasara e de atopar un novo camiño para que España se reinventase cultural e espiritualmente. E con isto, chegamos ao final. É curioso, non? O século XIX empeza con unha invasión que, de algún xeito, une a todo un pobo contra un inimigo común e remata cunha derrota que o deixa cheo de dúbidas. Todo ese século de loita entre o vello e o novo deixou un país esgotado e, sobre todo, unha pregunta que quedou flotando no aire e que marcaría todo o século XX. Despois de todo isto, que é España?